Bos días. Vai asistir Santi e Cris e... Esperamos entón un ratiño. E Noelia ou Ángela e Cristina? Pois agora sí, bos días a todos e a todas. Sabemos que non van asistir as compañeiras Ana, Cristina e Ángela, así que, se vos parece, damos comezo a este pleno extraordinario que como os últimos emitiremos en directo. E aproveito para saudar a toda a veciñanza, é unha hora complicada, pero tamén é un pleno extraordinario no que só figuran 2 puntos na parte resolutiva, a parte da súa necesaria extraordinariedade, que agora tamén explicaremos, pois consideramos oportuno convocala hoxe ás 12:45. E, sen máis demora, comezamos con eses puntos da parte resolutiva. O primeiro deles, o expediente 923/2020, que é a revogación da declaración de non disponibilidade de créditos, e este punto vai a defendelo a compañeira e concelleira de Facenda, Lucía. Ben, bo día a todos e a todas. Convocamos este pleno extraordinario co obxectivo da revocación do acordo de non disponibilidade de créditos, concretamente de 250.000 euros ao abeiro do Plan Económico Financiero. Por contextualizar un pouquiño isto e poñernos en situación, no mes de marzo, cando facemos a liquidación do orzamento do exercicio 2019, atopamos como resultado que non cumplimos nin a regla de gasto nin a estabilidade orzamentaria. Estes 2 parámetros son de obligado cumplimento e, polo tanto, vémonos na necesidade de elaborar un plan económico financiero. A pesar de non ser a mellor das situacións, de non ser o mellor dos momentos en plena pandemia e con outras urxencias e outras necesidades sobre a mesa, pese a iso, puxémonos a traballar dilixentemente e elaboramos ese plan económico financiero que truxemos a pleno o 15 de xuño. Ese plan contiña unha serie de medidas para os anos 20 e 21, que tiñan como obxectivo que neses anos se cumplira a regla de gasto e a estabilidade orzamentaria. Para o ano 2020, e posto que xa levábamos bastante exercicio andado, xa estaba a mitad do exercicio andado, pois se acordou cos cálculos que fixo tamén o Departamento de Intervención, que co bloqueo o non gastar 250.000 euros sería suficiente para cumplir. Para o 21 eran outra serie de medidas. E así, ata o 6 de outubro, que o Consello de Ministros tivo a ben suspender as reglas fiscais para os anos 20 e 21. Decisión da que nos alegramos enormemente. Somos moitos os concellos e moitos gobernos que levamos tempo reclamando a eliminación da Lei Montoro, de medidas como a regla de gasto, que, como sempre digo, son instrumentos de disciplina financiera. Disciplina que recae sobre o eslabón máis baixo da cadena, os concellos. E, ao final, a administración máis próxima á veciñanza, a que ten que buscar solucións aos problemas dos veciños e das veciñas, atender as necesidades, e, ao final, estas cousas sempre recaen en gasto económico. A regla de gasto non só impide axustar a economía ás necesidades, sino que tamén impide axustar a economía á realidade. Por moito que se ingrese para cumplir a regla de gasto, non podemos gastar máis que o exercicio anterior. E a verdade é que isto está moi ben para que den as contas en Europa, pero para os concellos é unha traba enorme. E creo que a maior parte dos concellos non estamos pola labor
de ser o instrumento de aforro do Goberno. Por iso que nos alegramos enormemente, e a pesar de que a motivación que levou a esta suspensión sexa o estado excepcional que estamos a vivir, espero e confío que unha vez que se tomou esta decisión xa non se dé marcha atrás e que para os seguintes exercicios se siga na mesma línea. Polo tanto, e polo que a nos atañe, 250.000 euros do orzamento que poderemos dispoñer. Falábamos outro día na comisión sobre o resto do plan económico e, precisamente, o venres chegou unha instrucción da Consellería de Facenda na que dicen que os plans económicos financeiros realizados para os exercicios 20 e 21 quedan sin efecto e os que tiñan que facelos pois xa non teñen que facelos. E outra cuestión é as medidas que se acordaran dentro dese plan, como no noso caso o acordo de non disponibilidade, xa que se aprobou tamén no mesmo pleno e require tamén de acordo plenario para revocalo. Polo tanto, se hoxe se aproba este punto, a partir de mañán mesmo disporemos de 250.000 euros que xa eran nosos e podremos executar o orzamento na súa totalidade. Ben, palabras. Santi. Joaquín, defende punto. 5 minutos, cando queiras. Ben, bons días. En primeiro lugar, desculpar a ausencia das nosas compañeiras Ana Cristina e Ángela, que por motivos laborales, e agora coa alcaldesa puso este pleno, lle foi imposible asistir. Dito isto, dicía a conselleira de área que o plan económico financeiro había que facelo, diría eu, dada a situación caótica que tiña este Concello. Que tiña e que seguimos tendo. Pero non é só do 2019, do 2020, do 2018, do 2017. Falaba usted da Lei Montoro. Todo o problema serán todos da Lei Montoro. Outro día se nos dixo aquí en comisión do plan Montoro tamén. Pero se en 2 días xa se drogou. Mire que problema había ca Lei Montoro. O tema é querer. É querer. E, de feito, se fixo, en 2 días se resolveu. Falou usted aquí de todo, menos, non deu ningún dato económico. Ni uno. Ni un dato económico, que é un expediente económico. Pero non deu ningún dato económico. Moi ben, pois, este é un expediente que, como ben dice, pois, se aprobou en pleno do mes de xunio, aprobouse a declaración de non disponibilizar un importe de 250.000 euros, e ollo que esta revocación non significa que parece que estamos dando a entender que a situación económica do noso Concello está en bonanza, todo o contrario, porque aí están os máis de 3.300.000 euros que se debe a 31 de decembro do 2019. E aí sigue. Parte positiva desta revocación, que a ten. Non vemos unha parte positiva. Pois, mire, a parte positiva é que vamos a poder dispor de 25.700 euros para a educación que antes non se podía dispor, vai se poder dispor, insuficiente, só dixemos no pleno do orzamento que a partida para a educación, todo o que abarca a educación é insuficiente, e, por lo tanto, vamos poder adquirir libros, vamos poder pagar calefacción para os colexios, limpeza, enerxía, suministros, etc. Vamos poder dispor de 20.000 euros para deportes. Para a cultura vamos poder dispor 15.600 euros que antes non se podía dispor. E nós nos orzamentos, cando son orzamentos, xa propusemos, na reclamación, xa propusemos que parte do que está asinada á área de cultura pois que se destinara a outras áreas prioritarias, como agora vamos a dicir. E por que dicimos eso? Non estamos dicindo que se elimina a partida de cultura, ni moito menos, sin máis que nada, porque este ano pois non se celebraron nin tanto as festas do Cristo como a dos Callos, como é habitual. Por lo tanto, o que pedíamos é
que esa cantidad que iban para eses eventos, pois que se destinara a outras áreas deficitarias. Inversión, vamos por dispor de 125.000 euros. Estamos de acordo que se invirtan en novos viais ou en camiños, en un medio ambiente, ou incluso para a compra de equipos do propio Concello. Pero que non estamos de acordo é para ocurrencias de turno, sin proxecto, sin planificación, e ben agoramente o que se está facendo, ou o que se fixo recientemente na Devesa, sustituindo unha marquesina que se puso nova, se inaugurou fai un ano e medio, máis menos, e, se non me lembro mal, valeu 12.000 euros. Ano e medio de funcionamento e se tiraron con 12.000 euros. Depois vamos, a señora alcaldesa, a facer a foto ca nova marquesina e tirando con 12.000 euros. Se dice moito da deficiente execución, como xa dixo este grupo, da deficiente execución do que era a Plaza de Devesa. Vamos a poder dispor de 18.500 euros para publicidade, propaganda, protocolo. O sea, volvemos a ter 95.000 euros para publicidade, propaganda, protocolo. 95.000 euros. Pero verdad que ustedes creen que estamos nos momentos para gastar 95.000 euros en publicidade, propaganda e protocolo? De verdad que o creen? Ou seguir gastando 18.000 euros en vídeos propagandistas? De verdad que miran ustedes prioritario isto? Cando hai outras necesidades que os veciños estamos padecendo? Polo menos os que vivimos en Salceda. Por tanto, remato xa, señora alcaldesa, xa vese que xa me deixou pasar o tempo uns segundos, remato xa, pídolles, este grupo pídelle que recapaciten, que mediten o que van a facer con estes 250.000 euros e marquen as prioridades, que as hai, é moito, marquen as prioridades e que fagan modificacións orzamentarias correspondientes para destinar este diñeiro e máis incluso co que nos propusemos cando foi os orzamentos, sobre todo a servicios sociais, a limpeza dos colexios, limpezas de beirarrúas, etcétera, etcétera, etcétera. Marquen prioridades, 6 minutos, Joaquín. non fagan Resumido 6 minutos. ocurrencias. Gracias, alcaldesa. De nada. Bueno, bo día a todas e a todos, tamén a veciñanza que nos sigue dende as súas casas. Ben, aquí o que traemos é a revogación da declaración de non disponibilidade de créditos. Non vimos a volver a analizar o que xa analizamos cando se aprobou o Plan Económico Financiero. Eu sempre digo mesmo, por parte dos compañeiros do Partido Popular, se defenden todos os temas absolutamente da mesma maneira, non? Eu creo que para cada tema hai unha defensa, hai unha opinión, e esa é a que debemos seguir. Eu tamén me gustaría facer referencia ao que acaba de decir o compañeiro, como rematou o compañeiro do Partido Popular, que gastemos máis en limpieza, máis en educación, máis en servicios sociais. Sí, por suposto, eu creo que xa este ano se gastou máis en todo iso. Claro que hai prioridades, se establecen prioridades, se establecen plans de traballo, o das ocurrencias, creo que me vades a permitir todo. Creo que está repetindo sempre que traballamos por ocurrencias. É unha falta de respeto ao traballo deste equipo de goberno. Temos plans de traballo, temos organización, e se vostede quere seguir empeñado en decir que se fai todo mal, continúe, pero eso non é certo. En canto ás axudas de limpieza, as axudas a servicios sociais, eu quero lembrarlle que o Concello está facendo a limpeza dos centros escolares e tamén a desinfección, que seguimos creendo que tiña que estar na man da Xunta de Galicia, a desinfección. E, por suposto, que xa diñeiro de cultura e de outras áreas se está destinando ás necesidades máis prioritarias. Por suposto que sí. Eu o que lle pediría é tamén que o que nos está pedindo a nós de inversión
yo pida tamén a Xunta de Galicia, pois para esa desinfección, para ese investimento en educación, para servicios sociais. Lembro que tanto o Concello como a Diputación puseron plans para alimentos ás familias máis desfavorecidas, e ainda non mirei ningún dese tipo da Xunta de Galicia, co cual eu tamén agradecería que se pedira. Polo demais, apoio totalmente a exposición que fixa a compañeira de Facenda. O bo de todo isto non é o que podamos destinar a publicidade ou que podamos destinar a educación, é en xeral que temos 250.000 euros para destinar o que precisa a veciñanza de Salceda, nada máis. Gracias. Segunda quenda, Lucía, 3 minutos. Pouco máis que engadir, dixo a parte positiva disto, entendo que toda a parte positiva, non sei cal é a parte negativa, non sei se o Partido Popular atopa algunha parte negativa a que poidamos dispoñer de 250.000 euros do noso orzamento e que eran nosos. Non sei cal é a parte negativa. En todo caso, si quería matizarlle, porque non me gusta que deixe ditas cousas que non son certas, que despois quedan recollidas en acta. No ano 2018 cumplíanse todos os parámetros, regla de gasto, estabilidade orzamentaria, e non era necesario facer plan económico financiero. No 19 non se cumplía e por iso se fixo. E despois, en canto ao reparto, pois volvemos ao mismo. Está falando do reparto de... Xa no seu momento, cando fixemos o acordo de non disponibilidade, non estaban de acordo con estas partidas, debatímolo no seu momento, debatimos o mismo nos orzamentos, son as partidas que o Goberno decidiu. O que pode ter claro é que non se deixou de atender ningunha necesidade da veciñanza en ningún momento. E pouco máis. Moi ben. Segunda quenda. Joaquín, Santi, vades facer uso dela? Sí. Adiante. Ben, dice a señora Verónica, defensa da mesma maneira. Defensa da mesma maneira, non, porque estamos nun punto que só podemos falar 5 minutos, e outro que se falamos 10. Entón, a defensa xa por aí xa non pode ser da mesma maneira. Por lo tanto, se nos corta a palabra ao grupo mayoritario desta corporación. Limpeza. Sí, usted sempre vai a limpeza dos coles, que hai que facer o Concello, pero é o problema da Xunta. Pero, bueno, se non quero dos coles, pois mire, pero que a biblioteca lle pasa o mesmo. E tamén non é da Xunta. A este Concello lle pasa o mesmo. E que eu sepa, é noso, que non é da Xunta. Pasa que hai que salir pola tangente de alguna forma. Ocurrencias. Iremos dicindo das ocurrencias. Porque traenos aquí, a esta mesa, a inversión que está no orzamento, que iba a traer. Se parte da inversión xa foi por conocimiento extrajudicial 1 e 2 do 2020, outra parte vai ser para pagar a marquesina que acaban de pôr. Sin embargo, non vivo pleno. Pois son ocurrencias. Os importes son exactamente os mesmos. 2019-2020, o anexo de inversións. O mesmo. Se miraste onde están os proxectos. Se ese non é ocurrencia, traballar a base de ocurrencia, pois explíqueme usted. Dice tamén que a Xunta que non invirte. Home, se fora co seu apoio, podría invertir máis. Se fora co seu apoio, podría invertir máis. Lembre que usted votou en contra da moción que presentou este grupo para reclamarlle ao Goberno central os 200.000 euros a apoiar a Xunta a reclamación dos 200 millóns de euros, que nos correspondía pola reclamación do IVA. Por que non apoiou usted a Xunta? Claro, usted quere que invirta, sin embargo, non apoia a Xunta para reclamar algo que é legítimo. Legítimo. Entón, déxese de tanta demagogia. Señora Lucía, dicía este a parte negativa. Mira, a parte negativa, se a usted lle parece que é positivo gastar 95.000 euros nos tempos que estamos en publicidade, propaganda e protocolo, como comprenderá, non vamos a decir que ese é positivo. Negativo a todas luces. Gastar en inversión a base de ocurrencias, negativo. Se eso non é negativo, pois xa me dirá usted. E xa non falamos dos sueldos, porque o sueldo xa está reiterado. O do sueldo xa se reiterado. Xa un xa se dá por aludido, me imagino. E si estamos de acordo,
que haxa máis cantidad ou que podamos dispor de máis cantidad para a cultura, para a educación ou para deportes. Pero, como se dixen antes, educación é insuficiente. 3 minutos, Joaquín. O que se destina á área de educación é insuficiente. Remato, a alcaldesa. Volvo simplemente a pedirle ao goberno, ao goberno, que medite o que van a facer con estes cartos, que pense ben e que marquen prioridades que son necesarias ahora mismo e que todo o mundo o reclama, e todo o mundo sabemos onde están as prioridades. Pasa querer e por voluntad en resolver os problemas que teñen os nosos veciños actualmente pola situación que estamos a vivir. Moitas gracias. Verónica. Bueno, eu solo darlle resposta a un par de cousiñas. Eu apoio todo o que queira a Xunta que veña aquí, presente os seus proxectos de mellora para Salceda e podo lle asegurar que o Partido Socialista e creo que todo o equipo de goberno iba a apoiar as inversións da Xunta. O problema é que non aparecen. Ou se anuncian como se anunciaron os baños e agora do CEP Altamira e agora se fan solo a mitade. Ese tipo de cousas, non? Que en campaña electoral queda moi ben o inicio do cole e despois, cando estamos en plena pandemia, se necesitan de verdade que todos os baños estén en perfectas condicións, pois xa o que se anunciou non era tal, xa sole a mitade, etc. Esa é a inversión que necesitamos en educación. Tamén a da Xunta de Galicia. E deixemos de falar de limpeza, porque estamos falando de limpeza e eu estou falando de desinfección, que son cousas moi distintas. En canto á partida de publicidade e demais, tamén debería ser máis concreto, porque nesa partida de publicidade, propaganda e demais tamén están axudas aos deportistas e demais que ustedes están dicindo que apoian o deporte e que queren que invistan máis en deporte. Pero decir que a veces queda moi ben só decir unha parte das cousas, pero había que decirlas enteiras. En canto á moción de votar en contra dos 200.000 euros para Galicia, a moción para apoiar a Xunta, a min gustaríame tamén que vostede non se olvidase de lembrar de onde partiu, cal foi o culpable de que esa liquidación de IVA non se fixera en tempo e forma, e tamén de que o Partido Popular non apoiou ningunha das propostas que fixo o Partido Socialista no Congreso para solucionar este problema. É dicir, demagoxia, pois a que vostedes tamén queren deixar de ver. Vale, nada máis. Moi ben, pois eu creo que non hubo alusións, que utilizou a súa quenda de 3 minutos. Os turnos deronse, Joaquín, e as quendas se cumpliron. E tampouco é xusto cando di que nós temos de doble tempo. O sea, a representación democrática é a que usted ve neste salón de... É a que vostede ve neste pleno e os tempos das intervencións non se suman. O Partido Socialista ten unha quenda co seu tempo e o Movemento Salceda ten unha quenda co seu tempo e o partido outra, como é o lóxico e o democrático. Non pretendámonos aquí cambiar as reglas do xogo. En canto ao punto, antes de pasarvos a ler a proposta de alcaldía, eu, aproveitando a miña quenda, así que me gustaría solo matizar un par de cuestións, porque a veces se cree ou se cree unha que por moito repetir as cousas cala máis na xente, e a veces hai que dar as explicacións pertinentes. Falan vostedes, pero por sistema, pleno tras pleno, ademais de dos nosos salarios, da publicidade e propaganda, que é unha partida que, ademais, contablemente se chama así. 95.000 euros que sirven, como acaba de decir a compañeira Verónica, para atender a colaboración con multitude de deportistas e de escuderías e de outros colectivos. Ademais diso, asínanse convenios con diferentes medios de comunicación, como se fai en todos os concellos de toda a provincia, independentemente do color político. A mí me gustaría saber que deixarían de facer vostedes. Entendo que nada. E as cousiñas hai que explicalas ben, para que a veciñanza sepa de que se fala. En todo caso, eu hoxe estou contenta como o resto do equipo, supoño. Hoxe aquí traemos unha revogación que o único que entendo é que trae beneficios. Beneficios porque vamos a poder pagar as empresas, porque vamos a poder dispor de inversión
para as necesidades desta alceda, do noso Concello, entre outras cousas, moitas delas recollidas nos seus rogos que trasladan aquí nos plenos cada vez que celebramos. Beneficios de execución de orzamento, en definitiva, de beneficio para a veciñanza, e eu entendo que o Partido Popular non vai estar en contra desta boa nova. Así agardo que haxa unanimidade en algo que beneficie o conxunto da poboación. Paso a lectura da proposta de alcaldía. Visto o plan económico financiero... Alcaldesa. Perdón. Joaquín, e eu che pido... Parece que nos queremos eliminar esa puta e non é o caso. Respeto, primeiro, que eu nunca interrumpo... Eu pido un minuto para poder explicar eso. Che pido respeto que nunca interrumpo as túas quendas, nunca, e agora, ademais, temos a sorte de que os plenos son gravados e se pode visualizar que o que digo é así. Eu pídolle que non interrumpa tampouco a miña, ademais, cando a alcaldesa que preside este pleno ten a potestade de pechar cada un dos puntos. Tuvo oportunidade de contestarlle a Verónica e a Lucía en cada unha das súas intervencións, aclarando, pero non me cabe menor dúbida de que en outros plenos vai volver a sacar o mesmo, entón terá oportunidade de aclaralo. Paso á lectura da proposta. Visto o Plan Económico Financiero para o exercicio 2020-2021, aprobado polo Pleno en sesión de data 15 de xuño de 2020, no que se establece como medida a adoptar con efectos no ano 2020 a non disponibilidade de créditos por importe de 250.000 euros, visto o acordo do Consello de Ministros do 6 de outubro de 2020, no que, atendendo o excepcional contexto actual derivado da pandemia do COVID-19, o Goberno suspende as regras fiscais para o ano 2020-2021, polo que queda anulada a senda e os obxectivos de estabilidade aprobados polo Goberno de España en febreiro e polo Parlamento en marzo, quedando desfasados polo impacto da emerxencia sanitaria, visto que o 20 de outubro de 2020 o Congreso dos Diputados, por maioría absoluta, aprecia que se dan as condicións de excepcionalidade para suspender as regras fiscais, visto disposto no informe de intervención número 2020-0191, propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo: revogar a declaración de non disponibilidade de créditos por importe de 250.000 euros aprobado polo Pleno en sesión extraordinaria celebrado 15 de xuño de 2020 no marco do Plan Económico Financiero para os exercicios 2020-2021, sendo efectivo este acordo dende o momento da súa aprobación. Votos a favor? Unanimidade. Gracias. Pasamos ao segundo punto, o expediente 1304/2020, é unha dación de conta da resolución de outorgamento da subvención de suministración de dúas marquesiñas ao abeiro do Plan Concellos 2020. Aproveitamos que chegou estes días para introducila en esta sesión plenaria. Simplemente dar conta da aprobación por parte da Deputación do destino dos fondos do Plan Concellos á instalación de dúas marquesinas no noso Concello. Algúnha cuestión? Pois damos por finalizado o pleno. Moitas gracias.